Faltan 12 minutos para 6 da tarde, seguimos en directo no Quen anda aí, seguimos co cirurxán plástico Alejandro Quinto, que deixou unha débeda pendente na súa última visita. Que pasou? Que pasou? Pois ia nos contar os retoques que nos faría os presentadores. A que hai presentadores? Pois neste caso, a vos. Bueno, daquela estaba Marcial, pero certo tratábase sería. de poñer o foco no feito de que é verdade que cada vez son máis os homes que se animan a facerse tratamentos estéticos. A toda agora parecía que era algo máis reservado ás mulleres, pero agora non. E nos propuxémoslle, pois eso, que lle suxerirías aos nosos presentadores para que se fixeran uns retoquiños e demais. Imos ver se se molla e imos ver o que fixemos para a nosa conta. Marcial necesita retoque e chapa e tocar motor, ao millor, Pero nós estamos... Estáis fantásticos. Para nós estar máis guapos non nos traería máis que problemas. O da masculinización facial, por exemplo, que masculinización facial. Contame eso. Que isto é menos invasivo cunha cirurxía, pero que se está levando moitísimo. Que é? Sí, a masculinización facial consiste en que collemos os rasgos que asignamos culturalmente atractivos aos homes e intentamos enfatizalos ou facelos máis prominentes en xente que os teña pouco desarrollados. Por exemplo, que rasgos? Por exemplo, a zona de aquí da mandíbula é máis marcada ou a zona aquí do mentón un pouquiño máis ancho, non? E ás veces hai xente, igual algúns famosos ou actores así que vemos que ten aquí moi marcado esta zona con moitos ángulos, eso, pois, hai certo, o sea, lle atribui certa atractivo, non? Entón, é o que se intenta imitar ás veces coa medicina estética neste caso. Unha cara cadrada, non? E como se fai? Un pouco así. Pero iso que pasa, que che meten algo aquí dentro ou que? Sí, no, a maioría dos casos pode facerse con inxeccións de ácido hialurónico, que o que permite simula o oso. Sí, claro, é que con Superman, Thor, todos estes Era a foto antes e despois de superhéroes. mercar as vacas no corgo. Claro. Mira, John Cortajarena, que tamén ten unha cara con as faccións moi angulosas, a verdade é que sí. Son varios exemplos. Pero que sí. se define precisamente por ter ese arco mandibular moi marcado, o pómulo moi alto, non? Xusto, os ángulos e a cara máis ancha, e como dixo Juan, E eso cuadrada. arreglase solo con pinchazos? Na maior parte dos casos pode mellorarse moito con pinchazos, sí. Claro, canto dura, pero eso non queda para sempre. Claro, depende do que se utilice, ás veces entre 1 e 2 anos. Bueno, está ben. Tes margen para chulear. 2 anos dache tempo a... Logo iso reabsórbese. Agenda. Cando se reabsorba xa ela se encariñou con un e xa está todo feito, non? Pero é certo que moita xente que leva este tipo de retoques estéticos ben feitos, ninguén diría que leva retoques estéticos, diso se trata tamén, non? Xusto, nese caso estamos, eu creo, un pouco sesgados todos coa cirurxía e medicina estética, no sentido de que pensamos que menos xente da que temos preto a leva encima. Porque só nos fixamos na que se nota moito, na que se pasou, no que exagerou, non? Efectivamente. Que é o que vemos, non? O outro non vemos, non? Ou cando sae mal. De contado imos ver como quedarían nosas caras despois desa masculinización, ímolo saber, pero a través da inteligencia artificial, pero agora queremos falar de cando se fan as cousas mal, sobre todo esas rinoplastias low cost, non? Que vemos diferentes noticias, xente coñecida, influentes das redes sociais que teñen unhas expectativas e despois sae mal a cousa. Como se pode detectar? Simplemente polo prezo da intervención? Bueno, hai quizá varias barreiras, non, que podemos ou precaucións que podemos ter. En primeiro lugar, saber que estamos en mans quizá dun profesional ou un especialista. Podería dicir que a maneira máis fácil ou máis sinxela sería mirar na página web do Colexio de Médicos, da zona onde estamos consultando probablemente ou dos alrededores, ou ese doutor estará ali colexiado, e aí porá os datos do... Eso é público, non? Podes entrar é obligado. Sí. E para evitar casos como desta famosa actriz chinesa que mesmo sufriu que parece unha necrose, non? Na punta do nariz despois dunha intervención deste tipo. Sí, dá a sensación de que igual en algún momento do posoperatorio non lle chegaba de forma xeitada a sangre era a puntiña do nariz. Aí sufriu a pel, ás veces por inflamación, ás veces podemos no posoperatorio quizá hai algunha cousiña que podemos intentar detectar e que se detectamos pois consultar o cirurxián, non? Porque ese tipo de intervencións que non saen ben, eu entendo que serán dobremente traumáticas. A primeira polo impacto estético de querer facer algo para mellorar e verte cun aspecto totalmente contrario ao que querías, pero é que o nariz con este tipo de intervencións fallidas non só perde estética, senón tamén funcionalidade, porque moitas veces logo tes problemas para respirar correctamente. Claro, a nariz ademais é unha parte do corpo, é unha cirurxía moi particular, porque xusto iso que dice Raquel, a estética e a función van da man, e ás veces todos coñecemos a alguén que operou o nariz por tema respiratorio, pero cambiou algo a forma porque vai todo da man, e ademais pois non estamos satisfeitos se temos unha nariz no que respiramos bien, pero non é armónica, e ao revés. Non sei se todo ten arranxo, neste caso fixeron unha reconstrucción a través de inxertos de pel, todo ten arranxo.
Bueno, depende de onde teñamos a complicación, da profundidade da complicación, pero ás veces pode deixar, como neste caso, conseguiron amañar ben, pero ten algún resto pois, de cicatriz que podemos Sí, vese notar. ainda, non? Apuntado ao nariz, Claro, dunha cor distinta, digamos. probablemente no futuro pois, pode mellorarse con algo de láser ou algo así. E falabas, Alejandro, de que mesmo nas primeiras horas despois da intervención xa podemos identificar algún sinal de alarma, é dicir, se nos sometemos a unha rinoplastia e notamos determinadas cousas, é bo momento para alarmarnos. Que cousas Claro. serían as que nos teñen que preocupar? En primeiro lugar, unha cosa frecuente que é normal para que a xente non se asuste é que se facemos unha rinoplastia, unha cirurxía de nariz, e durante uns días estamos como máis como sensación de catarro, de que non respiramos ben, eso entra dentro da normalidade, Vale. Pero despois empezamos a ter pois sangrado que os primeiros días pode ser algo normal un pouquiño, pero se é demasiado e non cede, pois polo menos, como mínimo, preguntar ao doutor neste caso para consultar se hai que revisar algunha cousiña ou tamén se temos un dolor que non se controla de forma citada coa medicación habitual, que ao final non é unha cirurxía que doa moito. A mí o que non me parece normal é iso que ten aí. Porque estamos intrigadísimos co No, e ese aí instrumentales. de diante, eso que é? Este. Eso, que é iso? Isto é para facer este tipo de intervencións, A mí verdade? chama máis atención este. Non? Claro, Parece, estos son, o que ten aquí Raquel, por un lado son implantes de peito, es decir, estos son implantes. pero- Esto, Estos son implantes. Pero o que tes aquí non é un implante, que Isto moita que é? xente é moi curioso, é un probador, para que a persoa que Ai, non me digas, poda para saber simular- como che quedaría. Efectivamente, na consulta poden facerse pois, Bueno, ten simulacións con totalmente... eso. Bueno, no, pero é para poñer encima do ten, propio efectivamente, peito. claro, Efectivamente. unha forma anatómica. Juan, queres Efectivamente. probar Vaya. como se quedaría así Nos na faz 90? implante de peito tamén, para músculo, para ou non? Existen implantes de músculo, sí. É menos frecuente, Hai de porque todo. además os homes temos Eso a creo que a posibilidade miña talla, con exercicio, pues podemos desenrolar o De peito. miña talla, perfecto. Non, é que Sí, encaixa verdad? perfecto no meu peito. Sí. Está ben. Pois Eu subiría un pouco. Eu un pouco máis. Ten razón, que xa hai tempo para baixar Que despois, non quede eh. caída, claro, que Claro, aí que arriba, un pouco máis arriba de arriba. alegría. Aí. Claro, pero é moi curioso Pero me porque chego casi o pescozo o implante ahora. Sí. Aí está. podes facerse simulación tanto con isto e tamén simulación con 3D facendo escáner da persoa. Ahora Hola, que a inteligencia artificial igual tamén se usará para Pois eso, para ver como vas quedar, non? Axúdanos moito na consulta, sí. E aos propios pacientes a facerse unha idea, porque ás veces levan unha idea na cabeza que entendo que é moi difícil plasmar. Efectivamente. Para ter unhas expectativas máis realistas, este tipo de ferramentas son espectaculares. Sí, efectivamente, porque a xente ademais pois coñece a alguén que se operou, coñece os volúmenes, por exemplo, no caso do peito que ten, pero claro, un volumen non é o mesmo en diferentes corpos, non hai que personalizar ao final todo o tipo de cirurxía. A hai xente, que- a xente seguindo cunha foto. Sí. Quero Unha isto. foto algunha vez xa con fotos que están feitas por inteligencia artificial, pero igual a persoa non o sabe, porque agora nas redes Bueno, é que aí sociais... o filtro claro. e demais. Xoca, mira, falando Sí. da inteligencia artificial, nós non podemos falar porque tamén botamos Mandela, sobre todo cando queremos botar unhas risotadas, e este é o momento, Xa Vai nos vimos tocar. que Juan o do peito moi ben, quedáballe estupendamente, Sí, xa o que o notou vaya plantexando, pero que retoquiños poderían facer Juan Fuentes e Roberto Vilar para mellorar o inmellorable, para estar máis atractivos ca nunca, para entrar no verán feitos uns pincéis. Xogamos un pouquiño? Veña, xogamos. Veña, pois a ver, que lle fixemos aquí a Juan? Ui, Mira, que non lle fixemos, Pero o nariz quedou máis grande. Pero que ouche cara de tonto, que maravilla. Pensei Hai que- que decir que nesa foto xa salgo un pouco con cara de tonto. O nariz foi o único que non che tocaron polo que estás vendo, así que non teñas que Pois deixar. igual era o que tocaría eu. Veña, no terzo superior toxina botulínica para esquecernos das engurras, non? Quitadas en burras. efectivamente, sí que parece que a inteligencia artificial sempre fai como nos deixa a todos como unha pel máxica, non? Maravillosa. Encanta, como sen poros, Sí, sen poros. sí. Perfecta, luminosa. Entón, aí a toxina botulínica, os láseres ás veces, e tamén, por suposto, pois, a protección do sol, e ter a pel hidratada é moi importante, sí. Pero Pómulos, que inteligencia artificial é este que o que tiña que facer é quitar as bolsas dos ollos e nas quitou. Bueno, se non veu cosas que quitar, é boa señal. Bueno, claro, tamén ten razón. Pómulos tamén, non? Máis altos como nos indicabas, Sí, dos efectivamente, sí. E tamén recheo de labios, bueno, pode ser non tanto de recheo de aumentar o volumen, pero sí quizá Unha hidratación. Efectivamente. Vou ser Para Unha que quede hidratación. chugoso. E por último, en masculinización entendemos no que é o arco mandibular e toda a zona do queixo. Sí, eu creo que a zoniña do queixo eu creo que lle fixeron un pouco máis ancha. Dá máis sensación. Pois dis que o que rí o último rí mellor, así que ahora o turno de que se fregue as mans Juan Fuentes, porque imos ver o guapo que quedou logo de pasar polos nosos retoquiños. Roberto Vilar, a ver como quedaría. Toma. Oh, parécese a... Vai me sair, A que? Veña.
Empezamos. Sí. Empezamos con tratamentos menos invasivos, máis estéticos, digamos, non? Sí, parece como para mellorar eso que decíamos, ¿no? Da calidade da pel. Cada vez máis está sendo máis importante ao aspecto que ten a pel, porque unha pel luminosa e hidratada dá a sensación de saúde, non? En este caso, aparte dos rayos UVA, parece, Sí, ten bo color. Tamén, pois, manter a zona hidratada, antioxidantes, retinoides, que son cosas que... Robert toma nota, retinoides pola noite, antioxidantes pola Sí, o mañá. retino, unha tortilla francesa de retinoides mete sempre. sí, verdad. Toxina botulínica tamén, neuromoduladores, que Está moi ben, isto falamos. tú ves unha persona, así xa ves unha persona que te vai a engañar, verdad? Sí. Tú ves así unha persona, este vai me engañar seguro. Sí, está moi ben. Eu sí como si chocaran Roberto Vilar e Sergio Ramos. Sí, é Cárdenas, Javier Cárdenas. É curioso como Pode ser, con tamén. pouquiños procedimentos se pode cambiar, Sí. mudar, mellorar cousiñas. Efectivamente, É unha alegría tamén que os homes se animen a facelo, sobre todo para que non exista xa ese estigma de que Claro. eles non se poden coidar e facerse as súas cousiñas se lles peta, non? Sí, eso está cambiando nos últimos anos, tanto na medicina estética como na cirugía plástica, e parece que vai en aumento para pouco a pouco regularse máis. Equipararse. Pois alegrámonos, claro que sí. Alejandro Quinto, moitísimas Moitas grazas por gracias, visitarnos e aprender moito contigo. Ben, dicíamolo no arranque do programa.